Sea o rei lago, o vento. O vento é o seu alento, é cousa que non se ve. O vento ten un misterio, o vento un misterio é. Ás veces un murmurio, un sopro maino da brisa, sol ermiño arrolador, semellante a unha sorrisa. Ás veces o vento zoa, derribe la amenazante, leva lousados e albres, coa súa forza de xigante. O vento tola a noite, corre brúa, berra brama, e eu escoitalo medoso, agochadiño na cama. O vento pasa bruante, con forza de xigantón, eu sinto por el respeto e sempre lle chamo don.